Cal é a proposta de Rueda? Nun asunto central para o país, Rueda non ten ningunha proposta. Estes días estáse falando moito sobre unha proposta de novo modelo de financiamento. Seguro que escoitaches falar algo do tema. E este é unha cuestión moi importante porque dese financiamento van a depender os recursos que imos a ter no futuro para a sanidade, para a educación, para a dependencia ou para un problema tan importante como é a vivenda. O Estado presenta unha proposta que é discriminatoria e que, fixadevos, isto xa non o dio BNG, o Consello de Contas. Temos un infrafinanciamento dos nosos servizos públicos de 1.500 millóns de euros cada ano. Cal é a proposta de Rueda? Nun asunto central para o país, Rueda non ten ningunha proposta. E non pode ter unha posición de país porque está atado de pés e mans á estratexia partidista que lle está marcando o Partido Popular desde Madrid. Desde o BNG temos unha alternativa clara. Creemos que o mellor é ter a chave dos nosos cartos, que podamos decidir desde aquí como queremos utilizar estes recursos e que logo fagamos contas co Estado. É unha mágoa que non teñamos a un goberno galego defendendo os intereses deste país, pero aí seguiremos desde o BNG dando a cara e deixándonos a pel para que Galiza non sexa discriminada.